A Escola Infantil Violonchelo Blue, aprenderaeducar.org Galicia, Asador Restaurante Vaca Bella e a Casa das Linguas patrocinan este programa. Benvidos á Escola de Pais. No tema de hoxe imos falar das novas tecnoloxías na educación. Temos, antes de presentar a xente que está hoxe formando esta mesa na que imos falar de novas tecnoloxías na educación, pois dicir que hai quen mantén que estas novas tecnoloxías pois propician o manexo da información e o desenvolvemento da creatividade e que tamén permiten unha educación individualizada onde cada alumno pode traballar o seu ritmo. Isto é algo do que se di, pero do que falaremos moitísimo máis. Como sempre, o meu carón está Concha Laviz. Benvida, Concha. Hola, bien hallado. Directora de aprenderaeducar.org Galicia, sí. Que é a nova andaina na que estás metida. Entón, dependendo do programa, ves como Violonchelo Blue ou de Aprender a Educar. Exacto. Pero sempre como directora. Bueno, es el título que me han dado. Bueno, foi o que... ¿no? Pero me lo ha dado entre el banco, que es al que hay que pagar todos los meses. Realmente o que vería que poñer é emprendedora. Exacto, Esa efectivamente. sería a realidade, claro, ese é o gran justo. título co que te deitas cada noite. Sí, y con el que me levanto cada mañana pensando en lo que hay que pagar. Efectivamente, que esa é a realidade. Tamén temos con nós a José Manuel Castro, que é responsable de vixiancia competitiva do Instituto Galego de Promoción Económica, do IGAPE, e tamén é autor do libro La innovación comienza aquí, que dicía, benvido antes de nada, José Manuel. Boas tardes. Dicías que en principio pode parecer que non ten moito que ver co tema o libro, pero que sí ten moitísimo que ver porque este é un dos aspectos que se trata nel, non? Claro, o libro está fundamentalmente escrito pensando nos meus nenos ou non tan nenos, que xa teñen 14, 16 anos, porque esa era a miña luz no horizonte. Tratar de escribir un libro que lles permitira a eles entender que vai ocurrir no aspecto económico e social nos próximos anos e, consecuentemente, como se teñen que preparar para ilo, claro. E aí están algunhas das claves das que falaremos hoxe nese libro que se chama La innovación comienza aquí. E temos tamén connosco a alguén que era indispensable que estivera nesta mesa, que é a decana da Facultade de Ciencias da Educación, Carmen Fernández Morantes. Benvida, Carmen. Boa tarde, moitas gracias. Moitas grazas aos tres por estar aquí. Falamos eso de novas tecnoloxías na educación. E a maioría da xente, cando pensa en novas tecnoloxías, pensa nas pizarras digitais, nas tablets e nun ordenador. E aí remata... Estaba facendo así memoria. Aí pode rematar a imaxe xeral que se pode ter do que son as novas tecnoloxías hoxe en día na educación, non? Que é para cada un de vos? Pensei que escoitei antes, pareceme escoitar que Concha vai un pouco así como a rebufo das novas tecnoloxías, pero que son para cada un de vos? Por exemplo, xa que temos a decana da facultade, que é para vostede esas novas tecnoloxías na educación? Ben, a min gústame falar xa das TIC máis que das novas tecnoloxías. Na década dos 90 falábamos das novas tecnoloxías un pouco referíndonos á impronta da telecomunicación, da informática, non? Pero hoxe en día falar de novas non ten moito sentido porque cada día emerxe unha tecnoloxía nova, se redefine, etc. non? Pero falar de tecnoloxías da información e da comunicación na educación para min é falar de recursos didácticos, é falar de ferramentas con grandes potencialidades que en sí mesmas non transforman a educación, pero que ben utilizadas, isto implica metodoloxía e implica tamén competencias específicas por parte do alumnado, poden mellorar na dirección que ti decías, de mellorar os procesos educativos, facerlos máis flexibles, individualizados, etc. E, obviamente, como o meu compañeiro lóxicamente defenderá, son indispensables na formación dos cidadáns hoxe en día para situarse cara o mercado de traballo e cara a unha participación crítica e eficaz na sociedade. Voulle preguntar a José Manuel, pero como pai, polas idades que vostede manexaba,
os seus fillos foron un pouco campo de experimentación de todo este proceso. Son das primeiras xeracións que sí estiveron a vivir o que eu dicía, non? As tablets, as pizarras digitais, todo isto. Como se viviu? Ou como viviron eles? Supoño que dun xeito moi natural ou non? Sí, dun xeito moi natural, non? Na miña casa, desde que os pequenos naceron, sempre houve polo menos un ordenador. Hoxe xa temos máis de un cada un, porque hai xa varios que teñen outros propósitos na casa, as tablets, os teléfonos móviles, e eso na vida dos meus fillos estuvo sempre na súa mente, nas súas maus. Sin embargo, quixera matizar un pouco, porque hai como un mito acerca desto, cando se fala moito do nativo digital, que é un construto que encanta a xente utilizar, e que empeza a estar un poquinho rebaixado na súa importancia nas bocas dos expertos. E é que por moito que os pequenos convivan desde pequenos coas tecnoloxías, iso non significa que aprendan todo o que teñen que aprender sobre elas. Os meus fillos fan un uso da tecnoloxía importante, pero utilizan fundamentalmente para o seu ocio. Eles saben perfectamente como se teñen que relacionar cos seus colegas, cas súas amigas, a través das redes sociais, onde teñen que poñer unha foto, como teñen que manipular un vídeo e tal, pero saben moito menos de como facer unha crítica dunha información que podan estar leendo, como clasificar unha fonte entre unha fonte de referencia, unha fonte... Gústame moito que digas isto ou que diga isto, porque levo un par de días con algo que escoitei na radio que me chamou moito a atención, que dicían que a xente nova de hoxe en día non era quen de escribir un mail. Entón, de principio quedas así, e dis, unha carta entendo, facer unha crítica, podo entendelo case, non? Pola educación digital, pero un mail, que non explicaban por qué. Porque non son quen de facer un discurso longo. Cando eles escriben un mail, normalmente é para facer algo... abrir unha páxina de algo, solicitar algo, pero non o que entendemos como un mail de comunicación que podemos utilizar no traballo diario cada un de nós. Entón, sobre todo polas tecnoloxías de WhatsApp, as mensaxes son moi curtas e con moitos emoticonos. Claro, eu, se me poño en contacto con vostede para falarlle do seu libro, non lle vou poñer un emoticono e hola sin H, por exemplo, non? Entón dicían isto, que os rapaces de hoxe en día non eran quen de escribir un mail. Bueno, ten moito que ver co que eu estaba dicindo, non? De feito, o termo nativo digital, o propio autor que o acuñou no seu día, agora empeza a falar de sabiduría digital ou de competencia digital, non? É dicir, como podemos aplicar os elementos digitais, os elementos do tratamento de información para mellorar na nosa vida, na nosa carreira profesional e no noso exercicio como cidadán e como axente económico. Eu penso que isto é o que é realmente importante. Que acabo de dicir unha cousa, hola sen H se escribirá en castelán, se escribirá en galego, claro, lóxicamente, hola iría sen... Pero iso es porque me ibas a decir a mí hola, que soy castellano parlante, entonces sabías que tenías que ponerlo con H. Efectivamente. Concha, por que eres, non digo reticente, pero sí precavida? No, vamos a ver, vamos a distinguir. Yo hoy tuve que hacerme los deberes, porque tú ya sabes lo que digo yo siempre, que yo soy una analfabeta tecnológica, porque no nací en la época de las nuevas tecnologías. Es una excusa que te pos... lo que pasa es que yo lo intento, y sabes lo que hemos hablado antes, de que el que quiere... puede, ¿no? Es decir, el que puede, o bueno, ya me he liado. El que quiere, puede, sí. ¿Vale? Entonces, bueno, intento ponerme al día. Pero, ¿por qué soy reticente? No es que sea tan reticente, sino que entiendo que se debe de clasificar lo que ha apuntado muy bien Carmen Fernández, en el sentido de que, ¿para qué vamos a utilizar las nuevas tecnologías o las tecnologías propiamente dichas en la educación? Si por una banda, en lo que es el centro escolar, efectivamente el profesor tiene que utilizar todas las herramientas que posteriormente en la sociedad que nos movemos, lo que se llama la sociedad ya de la información, van a tener que estar ahí y tienen que estar presentes, pero ¿a qué edades y con qué finalidades? Quiero decir, yo estoy de acuerdo en que en los centros escolares, a veces, incluso desde infantil, nosotros lo tenemos en violonchelo, es decir, una imagen vale más que 1000 palabras para un niño, pero evidentemente tiene que ir razonada y por edades. Es decir, no sería lo mismo la primera etapa de 0 más o menos a 10 años, 11 años, que la segunda etapa
donde entramos en secundaria y en bachiller, por ejemplo. Ahí, digamos que la formación debe de ser diferente. En un principio, comentábamos antes también, antes del debate, el tema de Finlandia, que todos nos escandalizamos cuando nos dijeron que Finlandia iba a retirar la escritura manual de los niños. Puntualizó muy bien Carmen que había sido distorsionada la información porque nos parecía una aberración, porque lo que es la psicomotricidad fina no se puede eliminar en esas edades, en las primeras edades. Y como eso, un montón de ejemplos más que podemos poner. La utilización de las redes sociales, aquí hemos tenido varios programas donde hemos hablado de los peligros que tiene la utilización de las redes sociales. Y como bien apuntaba José Manuel Castro ahora hace un momento, es decir, ¿qué buscamos que nuestros hijos obtengan de esas nuevas o de esas tecnologías? ¿Qué esperamos? Es decir, esperamos que sean capaces de buscar una información, extraer un razonamiento y posteriormente poder tener un pensamiento. Si vamos por ese camino, vamos bien. Si lo que vamos es por el camino de acceder a informaciones para las cuales tal vez ni estén preparados, ahí es nuestro problema. Pero hoy no es el caso. Hoy es el caso de las nuevas tecnologías aplicadas en la educación. Y en ese sentido sí que estoy de acuerdo, pero tamén con matices que despois iré señalando. Concha dicía, falaba de dúas cousas, que foron centros e profesor. Claro. E estive mirando, buscando documentación, entón entre as cousas positivas que se di das TIC, que como dicía a Carmen que deberíamos chamalas, as cousas que se din das TIC é que as TIC o que fan é que crean contornas máis flexibles para o aprendizaxe. O centro dilúese, xa non é o centro esas 4 paredes ou ese aula. E tamén di a eliminación das barreiras espacio-temporais entre mestre e estudante. A relación entre o mestre e o estudante non se limita a ese tempo en que están xuntos. Eu deixo en riba da mesa. E agora, opinades. Penso que temos que diferenciar 3 cousas. Primeiro, parto da base de que as tecnoloxías no ensino sí e canto antes. Outra cosa é que como aprendizaxe da linguaxe ou de outras habilidades hai que gradualo en función do nivel evolutivo, en función tamén dos contidos e habilidades curriculares que determinemos, non? É dicir, sí e canto antes, pero temos que diferenciar 3 cousas. Primeiro, as TIC, como ben decías, son un recurso metodolóxico, é dicir, o profesorado conta nas TIC con ferramentas que por sí soas non melloran os procesos, nin son indispensables, ás veces é máis útil utilizar unha pizarra de veleda que utilizar unha pizarra interactiva para facer o mesmo. Unha pizarra veleda é un clásico, claro. Exactamente, pero ás veces o uso dunha pizarra interactiva non mellora nada sensiblemente en función do que haga o profesor respecto a se uso unha pizarra normal, analóxica, de acordo? Por unha parte, que poden facer os profesores e profesoras coas tecnoloxías, e para iso hai metodoloxías, criterios de selección dos medios tamén, e, dende logo, hai unha máxima que é que a tecnoloxía debe de estar sempre supeditada a un obxectivo educativo, non pode ser introduzo un medio por unha moda ou simplemente para probar. É dicir, por unha parte, como recursos docentes non cabe dúbida que son ferramentas importantísimas na dirección que ti decías, superar barreras espacio-tempo, flexibilizar os procesos, acceder a máis información, pero por outra parte tamén hai que ter en conta, como decía o compañeiro, que estamos nun século no que a realidade ha cambiado, son ferramentas do mercado laboral, ferramentas cotías, administración electrónica, e forman parte tamén dos aprendizaxes que os nosos alumnos deben de adquirir. Igual que no siglo XX a lectoescritura era básica, no siglo XXI as competencias digitais son fundamentais. Obviamente non sustitúen as outras. Polo que decía Concha, a súa reticencia é ollo, non saben escribir un mail. Obviamente, un alumno en etapa escolar ten que aprender a escribir, a comunicarse, diferenciar escenarios comunicativos e a facelo de forma analóxica e digital. E sí que é certo que hoxe en día, precisamente igual, por un mal uso ou por non ter sistematizado isto, estamos facendo pois o que Pisitele decía, xerando, como lle decía el, os bárbaros de Google, non? Acuñaba ese término. Resulta que non sabemos situarnos e utilizamos as tecnoloxías dunha maneira áxil, non? É dicir, como recurso docente, obviamente o sistema educativo ten que garantir unas competencias digitais básicas que fagan que o alumno fai uso dos recursos
de forma segura, de forma competente, accede a información e é capaz de seleccionar, e logo como recurso de aprendizaxe. Non hai dúbida que na casa e para o proceso de aprendizaxe as tecnoloxías tamén son un recurso máis que ben orientado pode utilizar o alumno para acceder a información, para comunicarse, facer un traballo en grupo, etc. Entón, a clave dende o meu punto de vista, si e canto antes, primeiro para preparales para unha realidade, navegación segura, en mundo do traballo, porque o lenguaxe, é dicir, no século XX o que non sabía ler e escribir era unha persoa que non estaba en condicións de insertarse socialmente. Hoxe en día, o que non sabe utilizar constructivamente a tecnoloxía, e constructivamente non é para ocio só, ni para consumir, que é un pouco a tendencia a comprar, sino para aprender, para comunicarme, para participar socialmente, pois require esas competencias e logo a selección oportuna dos recursos que a eles lles poden apoiar, axudar a seus pais para o seu estudo. A mí parece que non hai dúbida, pero sempre hai que gradualo e precisalo, e non dar á tecnoloxía o papel que non ten, que é que ela dirixa o proceso, que é o que está pasando. Está pasando isto, José Manuel? Estou totalmente de acordo. Eu penso que temos que pensar, valga a redundancia, que a capacitación que temos que recibir todos, porque eu xa non falo de educación nas etapas educativas básicas, non? Eu falo da educación en toda a orde da vida. Pois temos que decir que este proceso trátase de levar adiante unha aprendizaxe continua en todos os órdenes da vida. Temos que ser capaces de reflexionar, temos que ser capaces de adaptarnos ao noso entorno e temos que ser capaces de dirixir o que tentamos de comunicar a un obxectivo común. Concha? Bueno, yo poco tengo que añadir a lo que han dicho ellos, porque en este coincido. Coincides, en este punto coincidimos. Claro, en este punto coincido, pero además voy más lejos, es decir, hasta ahora, por un lado, el tema de las TIC va a romper un sistema que se venía utilizando tradicionalmente en la educación, que era yo le llamo papagayo, es decir, aquella persona que aprendía, memorizaba algo para después trasladarlo a una prueba de examen, ¿vale? Eso va a cambiar sustancialmente, porque van a tener que ser quienes de acceder, como digo, a la información, desmenuzarla, ser capaz de razonarla y de trasladarla. Con lo cual, memorizar, vamos a tener que memorizar, porque hoy decía José Antonio Marín, había un artículo sobre la memoria y el talento, ¿no? Y decía que de alguna manera lo que se está pregonando de que memorizar no es importante, sí es importante, porque memorizar, la memoria es un músculo que hay que ejercitar y evidentemente es importante, pero es cierto que con la entrada en esta sociedad de la información vamos a tener esa información mucho más rápido y acceder a ella en lo que chasqueamos un dedo, con lo cual los jóvenes lo van a tener por un lado más fácil, pero por el otro van a tener que saber discernir o separar mucho más los contenidos. Que ademais temos que pensar que nos temos que preparar para o futuro, que non se trata solamente do período actual e dos coñecementos ou os desafíos que temos hoxe en día, senón que temos que tratar de capacitar aos nosos fillos e aos nosos rapaces para o que lles poida chegar. Isto é un desafío tremendo, porque empezamos a entrar en terreos completamente desconocidos para todos, ¿no? E temos que empezar a recurrir incluso moitas veces a símiles coa ciencia ficción, que xa empeza tamén os expertos a incluílo nas súas disertacións. Paradóxicamente, este levar o noso coñecemento hacia fronteiras non coñecidas ten moito que ver coa aprendizaxe básica, porque son as disciplinas básicas as que poden nos capacitar para actuar frente ao hoxe desconocido, ¿no? O famoso aprender a aprender, ¿no? A min gustame, por exemplo, decir que a teoría do coñecemento, a que na miña época escolar chamábamos filosofía,
fala de 4 grandes métodos científicos para construir novo coñecemento, non? Dous deles son de sempre, non? Dende os griegos e os romanos, non? O método inductivo e o método deductivo, non? Pero hai dous dos que apenas se fala, que moi recentemente se incorporaron ao acervo científico e están recoñecidos como paradigma que non se estudian de forma normal nos colexios, nos institutos e nas universidades. Estou a referir á simulación por ordenador, que fai uns 20 anos que é aceptada como paradigma de demostración científica, e o análise de grandes volúmenes de datos, que fai tan só 5 anos que é aceptado como un método científico de construcción de novo coñecemento, non? Entonces, disciplinas básicas como a xestión do coñecemento, a teoría do coñecemento, a lingua, a semántica, a lingüística, a álgebra, é dicir, todo aquilo que podamos dar aos nosos estudantes vai ser moi útil para o futuro. Estoy de acuerdo contigo, pero voy a hacer una pregunta que yo sé que a Carmen, a ver cómo si le va a gustar o no. Está nuestro profesorado... No fagas que se me levante y se me vaya a la mesa. No lo haría nunca, primero porque es una señora muy bien educada y en segundo lugar porque estoy segura que tiene contestación para todos. Pero están nuestros profesores preparados para lo que se les viene encima. Quiero decir, hasta hace muy poco tiempo los profesores, y que me perdonen, se reciclaban poco. Es decir, aparentemente no era necesario hasta hace 15, 20 años, no era demasiado, es decir, terminaban su carrera, se iban al centro, hacían algún curso de vez en cuando. Yo ahora observo que los profesores cada vez más van a cursos de formación continua, cuando no es por el tema de educación emocional, inteligencias múltiples, las TIC propiamente, pero digo, en la plantilla que hay de profesorado en Galicia, en España, está realmente preparada para afrontar lo que se les viene encima? Espera, pregunto. A verdade é que hoxe estamos moi conectados, porque agora, digo eu, é que hai quen di que as TIC modifican o rol do profesor, tal como entendíamos, e que a partir de agora é algo así como un tutor virtual, algúns o consideran como un programador, director, coordinador, transmisor, impulsor... Tiene que ser un pouco todo eso, creo yo. E agora xa, entre Concha máis eu, deixamos todo eso... Obviamente, as TIC teñen que facer que cambie o rol docente, pero de eso a ser un transmisor, etcétera, non, é dicir, cambia o rol programador, docente... Programador, no, tutor virtual... Quería facer dúas precisiones. Son casi insultos, non? Sí, sí, no, tutor virtual non, casi, non, pero, o sea, dúas cosas quero decir. Primeiro, este non é un problema novo, é dicir, a irrupción das TIC no sistema educativo se remonta xa a década dos 80, a LOCSE foi a primeira lei que introduxo 2 programas transversais, o programa Atenea e Mercurio, de introducción das tecnoloxías na escola. Naquel momento falábamos do vídeo, e falábamos do ordenador básico, vale? Non é novo e se levan moitos anos xa, varias décadas, dende basicamente dos anos 80, tecnoloxías analóxicas, a partir dos 90 xa digitais, a irrupción da rede, década do 2000 as redes sociais, a web 2.0, é dicir, non é novo, nin é un problema que se veña encima, sino que xa o temos encima fai tempo os docentes, non? Entón, a cuestión é que levamos 2 décadas de introducción do que chamaban as novas tecnoloxías na escola e a pregunta sería, cambiou a realidade, non cambiou e por qué, non? É dicir, os profesores penso que en xeral o profesorado, e sobre todo o profesorado da pública, que é o que máis coñezo, é un profesorado preparado, é dicir, a formación inicial sempre é mellorable, neste ámbito eu sempre defendín que non é suficiente a formación que incorpora o currículum de mestre, ni siquiera o título do máster de secundaria no ámbito das tecnoloxías, no máster de secundaria ni siquiera está recoñecido en materias específicas, sino que son contidos en alguna materia, e no títulos do grao, pois hai unha materia troncal específica que aborda temas de tecnoloxías.
eu penso que é insuficiente, o resto materias optativas. Pero penso que non é só unha cosa de formación, que digo que eu no ano 2000 fixen a miña tese doctoral avaliando o impacto das tecnoloxías da información da comunicación no sistema educativo galego. No ano 2002 defendín a tesis, non? En aquel momento xa veíamos que había problemas, é dicir, os problemas eran claros. Primeiro, cuestiones de infraestructura. Naquel momento a brecha digital era non hai tecnoloxía ou hai. Hoxe en día o problema xa non é non hai tecnoloxía ou hai. O problema é usamos a tecnoloxía constructivamente ou non a utilizamos. E os analfabetos digitais son os que non a usan nada máis que para o ocio ou para consumir. Entón, un problema... Perdón, Carmen, que te interrumpa. Xa co dis, sempre estamos como deixando cousas boas, non? Todo bo que se supón que ten, ainda que o papel do mestre non era moi bo. Os máis críticos, cas TIC nas aulas, din que as aprendizaxes poden ser incompletas, superficiais e ás veces utilizando informacións non fiables. Obviamente, precisamente porque as TIC traen acceso a moita máis información e requiren competencias informacionais para buscar as fontes relevantes, discriminar a información que é certera ou non é certera, etc. É dicir, por eso, unha das bases que penso que está fallando no sistema educativo para que non haxa unha implementación efectiva e unha preparación cidadá efectiva é que non se consideraron as competencias tecnolóxicas do alumnado como elemento fundamental. Se ti conduces, tes que aprender a conducir o coche. Se ti usas tecnoloxías, tes que ter unhas habilidades mínimas para que o que tú buscas sexa relevante e non busques só no rincón do vago, por exemplo. Entón, obviamente, o problema ten que ver primeiro con recoñecer no sistema educativo que igual que temos que aprender matemáticas, temos que aprender certas competencias digitais, formar o profesorado, e aí temos datos, estudos que demostran por que non está sendo eficaz, porque hemos invertido a meirande parte da formación en aprender a utilizar os cacharros, non a aprender a deseñar metodoloxías e materiais didácticos con eles. E que tamén din, e así se pasou o turno a José Manuel, din que as TIC deberían ser unha aprendizaxe de contidos en sí mesmas. É que vivimos nun mundo no que o ámbito digital o é case todo. Xa no ano 2011, Marc Andreessen, que foi coñecido como fundador de Netscape, o explorador de internet que veu antes do Internet Explorer, decía nunha entrevista no 2011 no Wall Street Journal que el software se está comiendo el mundo. Falaba nesta entrevista, que é un clásico para min, de un concepto que é moi importante no meu xuicio, que falaba da segunda fenda digital, da fenda que se establece entre as persoas que son capaces de utilizar informacionalmente as súas competencias das persoas que non son capaces de facer uso dos recursos informacionais que están ao seu alcance. E que esta fenda, que nos anos 90 era relativamente pequena, e agora nos anos no 2000 foise agrandando e agora estáse facendo un poquinho máis grande, pode ser tremendamente importante, porque a medida que o software vai invadindo campos non tradicionais do mesmo, empezase a aumentar esta capacidade que poden ter as persoas de utilizar os recursos de información á súa disposición para ser máis productivas, levándonos a unha situación na que nos extremos pode haber dúas clases sociais, os informacionalmente preparados e os non informacionalmente preparados. Non estamos a falar de ciencia ficción nin de cousas que estén por chegar, estamos a falando dunha realidade de hoxe en día. De feito, moitos economistas empezan agora a decir que a grande crisis do 2008 empezouse a fraguar no ano 2000, cando se empeza a producir o fenómeno que chamaron o desacoplamento entre o crecemento da productividade e o crecemento dos ingresos medios familiares. Ese crecemento da productividade ven impulsado polas tecnoloxías da información, xenera unha ganancia económica moi importante, pero que non se traduce esa ganancia de productividade nin en Produto Interior Bruto, nin en riqueza, nin esa riqueza se traslada ao conxunto da sociedade, senón que se queda en retribuir a un capital cada vez máis elevado e a unhas persoas cada vez máis preparadas.
Entonces, bueno, isto que empeza no 2000, ao final o que trae é que as persoas que perdan xa non o seu posto de traballo, senón que perdan moita parte dos seus ingresos, co cal deixan de pagar as súas hipotecas mal concedidas en aquel entonces, non? Entonces, bueno, entramos en toda esta espiral que empeza no ano 2008 e que non se sabe que se somos capaces ou non de sair, porque isto todavía non fixo máis que empezar, porque se esta teoría da segunda fenda digital e do gran desacoplamento é certa, moito nos queda por sufrir. Falando das visións, volvendo un pouco a orixe, a visión parcial da realidade, tamén un dos problemas foi que cando chegan as TIC en xeral, xa non somente a educación, tratanse de adaptar modelos tradicionais a as novas tecnoloxías. O exemplo, por exemplo, son as páxinas web dos xornais, o xeito de colocar a publicidade nunha orixe, hoxe en día se che saltan, era o faldón de toda a vida, utilizan o mesmo sistema. E eu, isto sí que quería dicilo, ente que salonxe un pouquiño do tema, claro, non sempre tivemos a verdade da televisión, non? O que eu estou a dicir, como estou a dicir por televisión, é unha verdade, non? E isto se transmitiu a Facebook, e non todo o que sae en Facebook, en xeral as redes, non? Pero é algo que me preocupa moito referente a Facebook, por exemplo, non todo o que sae en Facebook é verdade. O sea, claro. Digo a esa visión parcial da realidade ou a selección da información, ni non? Tampouco, fíjate que hasta ni tampouco es todo verdad lo que sale en Wikipedia. Non, tampouco, non. O sea, que, máis, cuando lo utilizamos como un método de consulta... Hai unhas semanas pobres, porque isto nos pode pasar a calquera, a unha gran axencia de comunicación, meteronlle un golazo que a historia dos koalas. Dos koalas en Cerceda, e era un auténtico golazo que se dou por... E aparte, o problema que hai hoxe é como a pólvora, non? É inmediatez, todo... Claro, é o momento. Claro, entón, hai quen di que hai unha visión parcial da realidade e que tamén poden provocar distracción e dispersión. Ya, pero volvemos a lo de antes. A donde queiras volvemos. Es decir, por un lado quería comentar lo que acaba de decir José Manuel. Mira, en todos los saltos, ¿vale? Cualitativos y cuantitativos en todas las sociedades, y ahora vivimos ese salto en cuanto a la sociedad de la información, se han producido desfases. Es decir, siempre ha habido alguien que se ha quedado atrás, ¿no? Es decir, y si hablamos de educación propiamente dicha, sabemos que en el 1900 iba a estudiar pues quien podía. En el 1930 y pico se dio entrada a algunas mujeres, muy pocas en la universidad. Después vino otra vez el retroceso, después vino otra vez el acceso a todo el mundo. Quiero decir que siempre que se producen saltos en cuanto a las sociedades, se producen también esas crisis que vienen originadas muchas veces por esas distintas situaciones que se dan en el ámbito social o en el ámbito económico, que están todas interrelacionadas. Por eso hablamos ahora de sociedad de información, porque la información es básica y es fundamental. Y lo que acaba de comentar Carlos, efectivamente, todos tenemos, bueno, yo solo en Facebook, porque ya para más no doy, pero efectivamente cogemos inmediatamente, nos creemos que todo lo que sale ahí publicado es verdad, lo cual está haciendo un tremendo daño a la sociedad tanto social como política, como educativa, es decir, está haciendo daño a todo el mundo, porque no somos capaces, la mayoría de nosotros, de analizar y racionalizar esa información. ¿Vale? Que es lo que uno de los motivos o uno de los fundamentos por los que yo desde un principio comenzaba diciendo que hay que racionalizar cómo se le ofrece las TIC a los jóvenes, y hay que enseñarles desde la base que efectivamente tienen que aprender a racionalizar. Primero tienen que aprender a buscar, contrastar, muy importante, es decir, cuando buscamos una información sobre un trabajo determinado, tienen que ver uno y el contrario, y después de ahí extraer aquello que a su saber o entender consideren que puede ser válido. Otra cosa es que después en el entorno, digamos, del aula pueda ser discutible. Si van al rincón del vago, evidentemente los 20 van a salir iguales, pero si cada uno de ellos, pero eso también es una labor del profesor, es decir, el profesor tiene que darles las herramientas y tiene que enseñarles la diferencia entre ir al rincón del vago, ¿vale?, y
ser capaz de extraer la información desde el debate y desde su propio debate interno, ¿vale? Entonces, eso es fundamental y eso se llama también motivar al alumno y eso se llama también incentivar la creatividad en el alumno. Por lo tanto, sí estoy a favor, pero vuelvo e insisto, es decir, ¿a qué edades? Y yo soy la primera que estoy aplicando las nuevas tecnologías en el sentido de lo que acabo de decir antes, utilización del ordenador o de la tablet, pero de forma racional y diciéndoles cómo, para qué, y eso pese a que los míos tienen 3 años. Vale, a mí, se me lo permites, me gustaría polemizar un pouco con Concha. Sí, eu quería deixar tamén unha cousa no aire, xa que xa ti polemiza, quería deixar unha cousa tamén en riba da mesa. Ti falabas de períodos históricos, falabas de como foi mudando, hai un dito galego que algo así como non se pode poñer cancelas o campo. Exacto, se vai decir. Entón, e xa vos lo deixo, hai unha realidade que aínda que a moitos dos non nos guste ou non entendamos, que a xuventude de hoxendía, bueno, xuventude, refírome dende un rapaz de 12 anos, estou pensando alguén que xa poda ter un móvil, porque hoxendía xa os teñen con 12, 13 anos, ou menos, bueno, de 12 anos ata 18, 20, están no ordenador vendo o capítulo da serie, están co móvil whatsappeando, facendo outra cousa, hai unha dispersión que son unha realidade, e os contidos, que iso é tamén outra realidade, os contidos cada vez son dunha duración menor. Para eles ver un capítulo dunha serie... Pero eso é aprender a educar, Bueno, eso hai que educarles en que momento tienen que utilizar cada cosa. Vou deixalo en riba da mesa e os expertos falades. Para eles, un capítulo dunha hora dunha serie é un capítulo longo. Non lle fagas ver unha película de 3 horas, que iso é perder media vida. Entón, eu refírome, non se lle pode poñer cancelas ao campo. Totalmente de acordo. Xusto eu tiña que apuntado, Carlos, en sintonía, según a escoitaba a Concha, o que non podemos poñer cancelas ao campo, e o que temos que facer é desenvolver unha pedagogía proactiva, preventiva e non coercitiva, polo tanto temos que adiantarnos. Por iso eu digo que canto antes, evidentemente, en función de cada etapa. Cando un adolescente é adolescente, si ten experimentado na rede alguna experiencia de acoso, a ti como nai non cho va a decir, porque a esa edade xa non falará contigo. Si ti previamente, dende que el accede á rede, 6, 7, 8 anos, o acompañas, dialogas con el, lle das pautas, ti como nai ou ti como profesor, obviamente xerarás tamén un caldo de cultivo que a el lle fai saber situarse, e no momento en que lle chegue unha alerta, vai a comunicarla contigo, e se non con un adulto, porque vai a saber que hai un problema, non? Pero eu quería retomar dúas ideas. Unha cosa é dispersión e outra cosa é traballo multitarea. As TIC permiten hoxe en día, por exemplo, son novas estrategias cognitivas tamén as que podemos adquirir. Obviamente estas novas non poden reemplazar as outras. Eu mesma, que son unha usuaria das TIC de 24 horas, teño que poñerme os meus protocolos para non dispersarme, porque me disperso. Eu sei que cando estou facendo unha tarea que require concentración, teño que retirar o meu móvil da lo meu. É o mesmo eu que un menor, non? É dicir, pero por outra parte tamén o uso de todos estes canales de comunicación a min me permitiu desarrollar unas habilidades de traballo multitarea que son positivas tamén para un ciudadano. Teñen que aprender a traballar na dispersión, teñen que aprender a traballar na interrupción. Estos son cousas que se están a dar cotidianamente na nosa vida profesional. Pero sin perder a profundidade, é dicir, claro. A superficialidade non pode ser, eso vemos en clase, ou vexo na aula, os alumnos son superficiais en xeral, e cando escoitan, entenden, len, acceden a información, pero cando hai que facer o esforzo intelectual de profundizar, de xerar a túa propia idea, non van, porque é tan fácil, a información se entende tan ben, o teño tan claro. Temos que distinguir entre o que son os aprendizaxes básicos analóxicos e os novos aprendizaxes, e dende logo a escola os ten que integrar, non? Antes decías tamén que é a realidade, é dicir, temos novos medios con bellas metodoloxías ou bellas prácticas. É o problema, por que? Porque o profesorado e a propia administración educativa puxeron o peso na tecnoloxía
E realmente o peso do proceso de ensinanza non está na tecnoloxía. Eu uso esta tecnoloxía porque me vai a axudar a facer isto, pero non podo pensar, como pasaba na década dos 80, que o vídeo ia a sustituir o profesor. E tamén aquí hai unha... Pensabas nos 80 iso? Así se pensaba, é dicir, cando o vídeo se introduce, o vídeo educativo se introduce na educación, o erro que se comete é que se usa únicamente como elemento motivador, cando non ve o profesor, levamos aos chavales ao salón de actos, ou como un elemento sustitutivo do profesor, un bo documental. Non, un bo documental é un elemento co que podemos traballar na aula xerando determinado discurso, debate, etc. Pero o mesmo pasa con calqueira tipo de tecnoloxía. E o problema está xusto en que as políticas educativas foron ao método, que medio cal é o mellor, non hai un medio mellor que outro. É dicir, chegaron as pizarras interactivas e aí quedaron ou se usan como calquera outra pizarra. Por que? Porque a clave está en experimentar con elas, xerar formas de aprender, probalas e generalizalas. Non? Hai unha auditora americana que a mí me gusta mucho, Garner, que na década dos 90 inventou unha estrategia que lle chaman o hypercicle, ¿no? El ciclo de sobreexpectación de las tecnoloxías. É unha consultora que analiza o desarrollo tecnolóxico e descubriu que o proceso desde que se crea unha tecnoloxía ata que se implementa no mercado ou na educación, neste caso, sufre 5 etapas que son matemáticas, é dicir, dende unha primeira etapa de proxección sobre expectación, xeramos unas expectativas impresionantes, sube, ata que se incorpora ou non se incorporan. Moitas tecnoloxías que se desarrollan quedan no camiño e non se incorporan. E o que nos está pasando aos educadores, e penso que aos políticos en educación, é que seguimos o ritmo da tecnoloxía sin discriminar que tecnoloxía vai a ser relevante ou cal non, entón nos deixamos chevar. Polo tanto, que surde a impresora 3D, pois ollo, é dicir, o cambio en educación require tempo, require experimentación, imos a probar de forma piloto, imos a ver se funciona ou non funciona, pero non imos a incorporalo por incorporalo, e ás veces as modas, sobre todo en tecnoloxía, esa presión que temos os profesores por innovar, estar na última ola, son malos conselleiros. Pois que hai como ciumes, non dun centro a outro, parece que si algún ten... Quería preguntarle, Carlos, si me permites. Sí. Carmen viaja mucho por toda la Comunidad Económica Europea y más allá incluso. Y yo quería preguntarte si tú observas mucha diferencia en la aplicación en el aula de las nuevas, o de las tecnologías, de las TIC, digamos, si esos otros países están por delante nuestro, si estamos a la par, si estamos muy por detrás de ellos. A verdade, eu levo dende o ano 97 desenvolvendo proxectos de investigación subvencionados pola Comunidade Europea en materia de tecnoloxía educativa. Traballando con profesores de sistema educativo e profesores universitarios de moitísimos países europeos. Finlandia, Dinamarca, Grecia, todos os da cuenca mediterránea, nórdicos, etc. E non, o sea, tamén non quero dicir que as problemáticas son distintas, sí que é certo que no seu momento experimentamos que algúns países nórdicos estaban mellor dotados, pero en cuanto ao tema metodolóxico, non. É dicir, en este caso o que vemos é que aprendemos xuntos, pero sempre priorizando o método. Nós temos máis de 15 proxectos con metodoloxías innovadoras neste campo, pois dende e-hospital, desenvolver sistemas de teleformación para pacientes hospitalizados, nenos hospitalizados, para a continuidade no proceso de ensinanza. Volvíamos un pouco a eso, a eliminación das barreiras. Exactamente, claro. Ou Rural Schools, agora mesmo desenvolvemos xunto co CESGA un sistema basado en na tecnoloxía cloud na nube para as escolas rurais galegas e de Europa, e non é certo que haya maiores avances fora, nem moito menos. Tamén é certo que as experiencias innovadoras se descoñecen, e hai moitas en Galicia, hai centros moi significativos en Europa, innovadores, o CPI o Cruce, por exemplo, de Cerceda, que leva sellos europeos acumulados de premios pola súa experiencia de integración das TIC, o Ponte dos Brozos mesmo, no mesmo concello, penso que é de Brión, temos tamén algún centro moi avanzado en ámbitos de robótica, aplicada a educación, é dicir, o problema é que non é visible. É como cando a mí me preguntan se innovamos máis ou menos cos alemanes ou cos americanos. Non, innovamos exactamente o mesmo, porque todos somos persoas e todos temos unhas capacidades para facer cousas novas. Os alemanes e máis nós
temos unha estrutura biolóxica similar, estamos perfectamente capacitados para chegar a un punto similar ao deles. Ocurre que moitas veces confundimos, como ben dicía Carmen, o fin cos medios, non? Entonces tratamos de anticipar ou de correr demasiado cara a unha tecnoloxía sen ser capaces de interiorizala, de experimentala e de desenvolvela. E se non volvemos ás nosas raíces, o back to basics, regreso a lo básico, a lo fundamental do proceso educativo, do proceso tecnolóxico, vámonos volver a estrellar, non? Pero como persoas, como sociedade, estamos tan capacitados como calquera. Hai tamén quen afirma, a mí parece unha afirmación un pouco perigosa, pero como hai dous expertos, tres persoas que controlan deste tema, pois quero saber a vosa opinión. Din que grazas ás TIC apréndese en menos tempo. A decana xa di que non. Non? Non. Desenvolve, Carmen, por favor. Non, gracias ás TIC temos máis vías, estímulos para aprender, pero en menos tempo, non. É dicir, as TIC, o que pasa é que detrás da economía da información e das tecnoloxías hai esa idea. Aprendes en menos tempo ou é máis barata a formación, porque producimos contidos e dá igual que sexan para 5 que para 500. Eso é un erro grandísimo, porque a clave da educación non está no contido, sino na capacidade que teña ese maestro, esa maestra, para xerar situacións de aprendizaxe, ese novo rol, non? Que se aprende menos tempo, non. Si que é certo que hai determinados aprendizaxes que podan entrar máis pola vía visual ou audiovisual, obviamente unha simulación dun proceso físico é máis fácil fai máis fácil entender ese proceso físico que unha explicación ás veces verbal. Si iso se entende como menos tempo, non, porque o proceso require non solamente velo, comprenderlo, sino interiorizalo, pero penso que non. Bueno, fixemos un programa bastante contido, ainda que sé que a José Manuel quedaronlle cousas no... Yo estaba esperando el momento que dijese, yo he venido a hablar de mi libro. Pero esto teño preparado para o final. Deixasme un momento. Si queren saber, hai que agradecerlle que viñera. Se queren saber todo o que temos por diante, bueno, tampouco toda a humanidade, sino dun tempo a unha parte, pois poden botar man deste mapa de las macrotendencias que señalan el futuro de súa empresa. Pero esta é unha excusa para falar de moitas máis cousas, que é o que fai José Manuel Castro neste libro. La innovación, así, ahora ben, la innovación comienza aquí. Isto é un título así como moi chamativo, porque a innovación xa comezou, este home que é un experto fai un análise de todo o que levamos para predecir de algún xeito o que vai suceder. Pontenlle un ollo, bueno, mérqueno. La innovación comienza aquí, mapa de las macrotendencias que señalan el futuro de su empresa, de José Manuel Castro, por Libros de Cabecera, que ten a súa página web, que é librosdecabecera.com. Xa falamos do libro. Moitas grazas aos tres. Primeiro de nada, José Manuel, agora sí que te despido, un placer contar contigo nesta mesa, agardo que non sexa a primeira e a derradeira, que haya moitas máis. Espero que non. Carmen, tes a túa butaca tamén para cando queiras volver, falar, explicar e sobre todo dialogar, que é unha maravilla. Un placer, a verdade. E Concha Laviz, vémonos en 7 días. Sí. Nunca sei se é 7 ou 8. Yo tampoco, nada. De mañana 8 días... Lo que sí tengo... Que vémonos a semana que ven. Sí, pero ¿qué quieres? ¿Que te adelante ya el próximo programa o no? Como ti queiras. No, vamos a dejarlo ahí, a ver, en el aire. Tienes razón. Lo que sí está claro es que tanto a José Manuel como a Carmen Fernández Morante los tendremos aquí más veces, porque creo que didácticamente nos han dejado a todos pues un poco todavía con la miel en los labios. Queremos saber más, queremos aprender más y saber más. Aprendimos unha chea de cousas. Sí, totalmente. Concha, vémonos a vindeira semana. E a vostedes tamén seguimos aquí en Correo Televisión, mentres que chega o vindeiro Escola de Pais, sexan moi felices. A Escola Infantil Violonchelo Blue, aprenderaeducar.org Galicia, Asador Restaurante Vaca Bella e a Casa das Linguas patrocinaron este programa.